estas son las preferidas de Mucha, pero... Y mira estas. Ay, Dios mío, ratos, pero esto sí que non pode ser, ¿eh? Esto non pode ser. Dios mío. Mucha, mira, fíxate. ¿Qué pasó? Fíxate como nos deixaron os ratos a roupa. Mira. A ver. Mira, estas que son as tuas preferidas. No me falte, mira aquí. Mira. Que non las roeron todas. Estos son os ratos que... Pero... Se puxeron así as barajas culen a marisco como puñeron os calcetís culen a queixo. Ay, Dios mío. Por favor. Mira como... Bueno, mira polo lado, bo. Mira polo lado, bo, que así tampouco hai que sacalas pa mexar, xa mexes polo burato. Bueno, muller, mira, non estamos palerias, deixate de bromas que isto hai que solucionar. Aparte, eu teño que ter... Bueno, muller, ou senón, sabes, pos unha por riba, pos 3 ou 4, así malo será que coincidan os buratos e sempre tes o cuiño máis quente, non? Marda, muller, están novas. Non, como que máis dá? Están novas, sabes, muller? Hai que acabar con eles. Hai que acabar con ratos, iso hai que acabar. Eu creo que tiña por aquí un pouco de algo de veneno. De veneno de... Aquí o tiño, mira. Matabrón, ni rata ni ratón. Aí o tes. Botei un pouco de ali, botaslle un pouco, deixalle unha lisca dun queixo. Non o botes na boa roupa, muller. E xa verás como acabamos cos ratos todos. Bueno, pois... Mira pa aquí, Pero... Pois é unha pena, estas estaban a estrenar, Mucha, con esto non solucionamos o da roupa. Que roupa, muller? Pero está toda así. Non, muller, está toda así, hai un pouco, pero todo... Pero mira... Pois a roupa... Eu creo que o que mellor que podemos facer é ir de compras. Sí. Varme levar. Home, podíamos ir, digo eu. Varme levar a Coruña. Claro que... Ao Manzaneda City. Sí. Lévame, por favor. E non viamos máis. Veña, vamos. No, pues... Veña. Ai, Dios mío, a Coruña, que cantos anos hai que non vou. Que faz? Muller, puñer as barajas tiñas a secar, para que me secaran, que queres que vaya a Coruña sin elas? Veña, vamos. Deban de haber algún ferido por aí. Non, teño que desculpar. Non se preocupen, señoras, é a alarma, que é moi amiga de saltar. Ai, non a vi saltar. Bueno, Non vimos que... Non se preocupen, veña, miren por aí. Bueno, qué bonito, ¿eh? Ten isto precioso, ¿eh? Precioso, gracias. Miren por aí o que queira, Que grande é o Manzaneda City este, Sí. Enorme, perdón. Ay, mira, fíjate. Mira cuánto... Estás pa min, estás pa min. ¡Qué fantasía! Esto, ay, mira esto. Mira estas. Ay, déjame ver. preciosidades. Ay, mira todo. Mira estas, qué bonitas. Mira estas. Ay, preciosas. mira, teñenas con chapas. Estas deben ser como as vacas, non se poden coller. Estas que están marcadas xa son as que están vacunadas polo veterinario. Seguramente estarán sulfatadas, porque se levas a probar a casa. Que non, que iso non quer dicir que... Estas marcas, mételles o veterinario. Que non é de son marcas de veterinario, nin é porque teñan dono. Iso é alarma por si a rouban, muller. Que iso é para iso, para que non a rouben. Nin que nos viñéramos roubar. Vimos aquí a Coruña e xa lles parece que vimos... Temos cartos, Temos cartos que vimos con cartiños. Mira, da cota láctea. Falta fan, señora, falta fan. A ver, podo as axudar nalgo? Sí, casualmente... Estaba pensando en algo así. Eu o que quería era... No, ese non é papel albal, se pensa que... Isto sabe para que eu quero? Para estas noites que fai así noite de verán, de calor, poño chaleco reflectante e as barajas estas e vemos coches todos pola carretera. Eu o que quería era algo de roupa, non sei, a mellor vostede podería me aconsellar en algo, non sei. Roupa, claro que sí. Pois non sei. Que necesita? O que é cambiar todo o básico, cambiar o... Bueno, pois o que sei, pois xa, mira, nosa verdade é que nós o que vimos aquí é para renovar o armario. O armario, claro. No, como vimos por brajas, muller, a ver un momento. O armario témolo perfecto, porque comprámoslo en Don Pino, en Calgas e en Bogaña, non sei, muebles Don Pino, sabes? Sí. É buenísimo. E o que necesitamos eran brajas, porque temos estas que nos las roíron os ratos, fíjese aquí. Por favor. É que roíron... Non fai falta velas, con cheirar xa está. Mira, non se preocupe, porque precisamente esta temporada estamos traballando unha nova colección preciosa, ¿Sí? Unha nova colección, bueno, traballo fino, un traballo fino de roupa interior, mire para aí. Pois gústame ben. Mira para aí. Mira para aí. Xa, pero bueno, eu realmente, señor, é que eu... A mí a verdade é que a que me interesaba, pois eran estas, non? Piratas del Caribe. Eran estas... Isto que é? Isto é un parche para un... Perdón,
un era yo primero, Perdona de ti, porque esta vine yo primero. Non era yo primero, perdone. Señora. Que vine yo primero. Era yo primero. Señora! Ai, Teño un tirachinas! Podo mancala! Faja o favor, non se atreverá. Como non va a atrever? Ai, Mira! Que nin a ti soltei do lado de... Ai, Soltei do lado que non era pero que dicho. faz, muller? Dinche que a chapa do veterinario, tranquila que estás... A ver, haxa paz, señora, haxa paz. Señora, deixe que ela quede con esa prenda. A vostede, mire, a vostede ofrezolle un conxunto de braga e suxeitador polo mesmo precio. xa verá. Queixate, a ver se rala un... Mira. Pero... Isto como se chama? Mire. Bikini. Que, Mire, que maravilla. Ai, pois sí que é unha monada. E digo, non terás este o suscitador con unha copa máis pequena? Cun chupito, ela chega de chupito, Ela chega de chupito porque teta é cativeira de teta. Sí, no, sí que teño, non se preocupe. É a vostede que lle podo ofrecer. A mí gustame isto. Que pasa que non sei como se pon, pero gustame. Eu son máis desto e aparte aquí os ratos teñen pouco que roer, así que... Eu que máis me... Mira, iso xa ven. Pono ir probando. Vale. Pono ir probando. Big up the crew in the area. Still love you like that. No, we don't die. Yes, we multiply. Anyone press will hear the fat lady sing. Act like you know, recall. I know what go, don't know. Top them up and go. Oh, check it, ting, ting. Here come the hot stepper. I'm the lyrical cancer. Excuse me, Mr. Officer. Still love you like that. Extraordinary. Juice like a strawberry. Money to burn, baby, all of the time. Hard to beat. It's me, big to cut the shit. Come juggle with me. Bueno, monísimo, Quédame ben. Monísimo. Mira, Bueno, faime un pé máis pequeno, fíjate. Sí, a ver. Vela. ai. Bueno, pois a verdade Esta que... lengua Se me tamén. esquecido coger unos calcetinciños. Vale, perfecto, non se preocupe. Esta tamén é unha carallada para meter na perna e esta por si temos algún entierro. A ver, entonces ¿qué? E oíche, fainos un cariño, Sí, claro que sí, non hai problema. A ver, estos son así, logo son 95 euros. 95 Sí, euros. por ser para vostedes, 95 euros, espera que... A ver. Estamos dos así. Moi ben. Moi ben, aí estamos. Moi ben, aquí ten o cambio, Vamos. Que guapas van, que Moi guapas ben. van, Moi poden ben. ir ao entierro tranquilas que van Pois guapísimas. nada, pois nada, foi un placer, Vale. Veña, Chao, neno, e ten gracias. moito cuidado que por aquí hai moita ladroa. Paleta! Pero que deixen entrar a calquera. Ten que vir, collen o autobús pola mañán e hasta a noite non volven para casa, teñen algo que facer. ¿Qué chairo dejaron aquí, hombre, por Dios? A ver, ¿cómo lo quitan de la tienda ahora el chairo este que dejaron aquí? Ai! Bueno, así a todo, que divertido ir de compras, Mira, digo unha cousa, Canto gastache? Gastei 95 euros. Mica. Non me pareceron cartos, esa te digo, Pois eu traigo a cabeza como un bombo, non é un hotelidón por aí. Un hotelidón. A muller, mira. Bueno, Daquela que? Nada, moi ben. A ver, Compraste aquelas brajas de fantasía. comprei, a Compraste? verdade que si sabes o que podemos facer? Que? É mirar a roupa que compramos. Que che parece, pilla? Que ti és tonta, xa sabemos o que compramos, comprámoslo máis ti. A muller, pero iso que fan nas películas de coller e ir mirar a roupa que se comprou. As chicas, as Claro, amigas. pilla, facemos así. As amigas, as chicas, Ai, todo, que por saber. cousa Ti que comprar? Isto que é o teu? A ver. Que é isto? Isto meu non é. Como que? Isto que? Pero isto... Pero compraste unha colcha para a cama ou que comprou? ver, isto compráchelo. Isto debe ser tío, Isto meu non é. Non, meu non é. A ver, Pois isto tampouco é. Pero aquí... Ai, non me fa, que compraste unha tienda de campaña, mira. Pero que tienda de campaña. Compraste unha tienda... Espera a ver se abre. Moi ben, pero para que queremos nós isto? Teo, pero... Ai, Mira Dios para mío, aquí. que... Isto único por si chove polo inverno para poñer na cabeza. Pero Que ti non, que... muller, que isto
equivocado. Plantaron un pino no medio do plató outra vez. Por que así? Pero, muller, que isto equivocaronse a roupa, muller. Pois Equivocaronse isto as non é noso. bolsas. Non é Mira, noso isto. pois temos que volver e a pedirlle unha reclamación, porque isto sí que non pode ser. Isto, que vergonza, Dios mío. Se nos que pagamos vaya así. 95 euros, canto pagarán por esto? Non me ralle. Vamos ali, que nos devolvan todo. Viña, va, pois mete todo aí, que Mete todo nos aí. devolvan todo, porque equivocaronse. Espera un momento. Que faz? Vou meter as brajas como que xa viñan aí, enganchadas. Como estuveran enganchadas, vas a ver se me dan unhas novas, muller. Vamos, viña. Ay, tira. Vai, viña. Hola, moi boas. Que está pasando aquí? Non se preocupen, é a alarma que salta, xa lle dixen antes. Alarma, non sei se é, a mellor é unha ambulancia, porque pode haber mortos aquí, eh? Aló, que pasou? Explícallo que nos pasou. Explícallos. Non, que chegamos a nosa casa e vimos que isto, pois, que non é o noso, eh? Así que o que queremos é unha satisfacción por esta equivocación. Correcto. Teña ya túa... Non sei o que puido pasar, a verdade, non sei. Non sabes. Tivo que haber un problema aquí. E se miña irmán quere satisfacción, eu quero antes, que foi a primeira que vin a tienda, eh? Se hai que satisfacer a alguén, primeiro comigo. Non é nada noso. No, teñen que perdoar, sinto moito, de verdade, foi un erro. Mire, collan o que viñeron buscar o outro día e ainda lle fago unha rebaixiña, de verdade, en serio. Perdón, aquí hai moito delincuente. Estas bolsas non son mías. ¿Usted cree que puedo meter yo mis exuberancias en esta cosa de aquí, hombre? Exijo una satisfacción. Che, satisfacción primeiro imos nós, aguanta con nós e irá usted despois. Hombre, claro que faltaba que fora antes. A mi irmán antes e despois chaval xa non dá pa nós. Imagina. ¿Qué está pasando aquí? ¿Sabe lo que está pasando? Aquí estas dos están en complot. Están en complot. Mientras una la está despistando, la otra está revolviendo ahí y para la saca todo. Vienen a robarle al dejarle esto apestando. Apestando a bosta, que es lo que está. Pero, ¿a ti qué pasó? ¿Botaroche droga no con la cao o cómo es? Ay, no, quieta, tranquilo. Un momentiño, un momento. Tranquila. Un momento, señoras, un Ya momento. se lle ven o pelexo que... la coruña, eso que... Moita raposa. No, tranquilas. Aquí o que pasou é que houve unha confusión. Unha colleu as bolsas da outra e non pasa nada, xa está, asunto amañado, vale? Como asunto amañado ni nada. Asunto amañado. Asunto amañado vou che dicir a ti. Xa que nos tens que fazer unha compensación, eu, ainda que nos devolvas a nosa roupa que nós queríamos, gostaríamos volver a probala. E xa que estamos falando de satisfacción, ves comigo ao probador e digo cheo que é satisfacción. No, señor. Este señor que está trabajando aquí en su señora, puesto no, de por trabajo. favor. Ahora son unos Viña delincuentes. conmigo, viña conmigo. ¡Delincuente! ¡Tira! ¡Me estás chingando, hombre! ¡Vamos a ver! ¡Mira! Cala a boca, muller, cala a boca, que esto de ir á compra non compensa. Como non compensa, muller? O que pasa é que empeñaste que quería sacar Xa, as brajas ca señora. Non Bueno, pasa muller, nada. xa, pero mira, valía a pena que das que tiñamos e xa está. Ahora non temos nin aquelas nin as novas. Non temos Temos, nada. muller, agora temos roupa para moito Sí, tempo. muller, si quedou todo ali. Non digas tonterías. Escoita, Cara, atende, Da mira. Coruña esta. Mira. Que? Mira que trouxen. Pero... Este para ti, este para mí. Toma, queres brajas. Mi madriña hai brajas para facer un invernadero. Colla aí. O que queires. Todo para ti. Pero de onde Vela. sacaste esto, muller? Home, isto foi mentras ti mala outra andaba de escaliorta, pois eu así no momento, para despistar, collín bueno, regaleinos varias cousiñas, sabes? Isto todo é para ti. Para min trouxen unha cousa, un detalle. Que compraste para ti, muller? Atende. Trouxen un para ti, que é como a ti de corpo, é como a ti. Este ten que ser a tua talla. E para min trouxen outro. Mira, outro conjunto. Vente para aquí. Aí o tes. A marcha. Ti vai probando... Ti vai probando os tajas que eu vou che dar a ti manjo. Pasa para aquí, pola mía. Está dentro dun pouco, Nucha.